de negociación sindical y hubo un acuerdo de aprobación de las modificaciones propuestas, hubo una providencia de alcaldía solicitando informes a Secretaría e Intervención. El informe de intervención y el de Secretaría remitiuse vos y una vez feito este procedimiento, pues procede a publicar el acuerdo nuevo para presentación de alegaciones o, no sé, el caso, responder a las alegaciones o elevar el acuerdo a definitivo. Básicamente, el informe de Secretaría e Intervención coinciden en que el 90% de las modificaciones vienen derivadas de la normativa legal derivada de la ley de combate contra la temporalidad en un empleo público y hay un caso que es una que se crea que para apoyo a la Administración General, fundamentalmente a las labores de contratación. Básicamente, bueno, no entro en detalle en este primer turno y ahí tendes todo a descripción de los puestos que se crean y que se van a cubrir. Básicamente, lo que van a decir todos los informes es que estamos ante modificaciones puntuales motivadas por obligaciones legales y, por lo tanto, estaríamos ante la creación de plazas que sería aplicable lo establecido en la ley. Un poco resumen de todos los informes. Tenga palabra, Sofía. Gracias, alcalde. Bien. Bueno, sí, como usted di, ven una serie de postos que hay que incluir en la RDPT. Algunos son nuevos. Los motivos para modificación son diversos. Los postos, bueno, que usted no describió, un puesto de técnico medio. A plaza está incluida na OPE de estabilización. Tres postos de limpiador o limpiadora incluidos na OPE también de estabilización, 9 postos de operarios de emergencias por sentencia judicial, hay que incluirlos en la OPE, un asesor jurídico do CIN, también por sentencia, 6 puestos de profesores de conservatorio, también por sentencia judicial, 2 puestos de técnicos de orientación laboral, y después créase un puesto nuevo de técnico medio para contratación administrativa, sería soporte de secretaría, a creación de un puesto de técnico superior de apoyo familiar a media jornada y un puesto de educador familiar a media jornada, y esto era para prestar un servicio de servicios sociales, que un programa de educación y apoyo familiar, que era un servicio que se prestaba, que obligatorio y además muy necesario, obviamente. O puesto de administrativo se recategoriza que pasa de turismo a educación. Bueno, los motivos para modificación, como dicen antes, pues son variados. Todos por obliga legal, obviamente, y unos por proceso de estabilización y los otros por sentencia judicial. Esto que refleja es pues las malas prácticas na contratación administrativa, que xeran precariedad e temporalidade. Obviamente, si hay 20 y pico postos y más de 15, teñense que incluir na RPT por sentencia judicial, eso quiere decir que las cosas no se fan bien, ¿no? Tal vez, pues los distintos gobiernos, bueno, los principios de igualdad, de mérito y capacidad, bueno, desconocíanos cuando deberían conocerlos. Sinceramente, eu, bueno, este último pleno, nos pensamos que el último pleno era anterior, estamos a 2 de mayo, estamos en precampaña y bueno, traer esto a este pleno, hacer este pleno, no sé, o mejor podríamos lo hacer también el 27 de mayo, en la jornada de reflexión, que o mejor tiñamos más tiempo. Entonces, o interventor, o que di, os informes de intervención, porque o que facía referencia a vostede, señor alcalde, o de Galivalia, home, é un informe de parte, obviamente vayas a dar razón. Non só que temos que basarnos no informe dos técnicos, o informe de secretaría e o informe xurídico, e o informe de intervención, dinos que non queda claro, despois de crear todos estos postos na RPT, non queda claro de forma nítida como vai a responder o organismo
organigrama do concello, temos un serio problema no concello, que hai departamentos totalmente colapsados e outros que parece que, bueno, que non existiran, pois ben, porque non están dotados de persoal, porque non están ben coordinados ou polos motivos que sexan, porque moitos deles os descoñecemos. Entón, creo que é moi, moi importante que isto se faga de forma transparente, que se faga de forma que sexa dinámica e se asignen os postos ás áreas correspondentes para que funcionen perfectamente, porque senón temos un concello totalmente colapsado que non saca nada para adiante. E vostedes terán que explicar no turno que lle corresponde a que é debido bueno, pues esa falta de organización. Neste primeiro turno, nada máis. Gracias, Sofía, por adaptarte ao tempo. Adolfo. Moitas gracias e moi bo día. Bueno, aquí estamos efectivamente no último pleno deste período, deste ciclo 2019-2023, que, bueno, cada un fará unha valoración de como foi, pero en cada tema que se toca realmente o que percibimos son infinidade de eivas. A política de persoal destes 4 anos partía dunha situación privilexiada, unha RPT recén aprobada, cunha estructura xa definida, cun enriquecemento dos postos, ca posibilidade de crear novas prazas alá onde era necesario. Evidentemente, como todos sabemos o que é unha RPT aquí, pero mellor hai cidadáns que non saben, a RPT é un documento indispensable que ten que ter un concello actualizado, é un catálogo de postos cunha valoración donde se define por que cobra cada traballador o que cobra, cales son as súas funcións, etcétera, etcétera, e ao mesmo tempo é o que ordena os departamentos. Polo tanto, é un documento absolutamente necesario. O Concello do Carballiño estaba sin RPT desde o ano 2008 e aprobouse no 2018, a que hoxe se está modificando. Ata aí, todo ben. Que pasou nestes 4 anos? Pois que a política laboral, como moitas outras, foi, vámoslo deixar en errática, vámoslo deixar en confusa. Ao final deste período de 4 anos, o que vemos é que están as brigadas completamente desmanteladas, que moitas prazas que levamos 4 anos escoitando que é necesario cubrir e que están dotadas economicamente, non é dicir que non hai cartos para elas, senón que teñen a súa partida presupuestaria asignada dende o ano 2018, non se foron cubrindo moitas veces sin dar unha súa explicación. Dende o Servizo de Secretaría, que hoxe sí se quera unha praza porque houve unha ausencia últimamente dun traballador e non queda máis remedio, ata o Servizo de Intervención, que leva tempo pedindo máis persoal para poder atender un departamento tan importante como que move todo relacionado coa economía do concello, e insisto, por non falar do tema das brigadas, por non falar do que se está percibindo na rúa. É dicir, non estamos en absoluto de acordo coa xestión que se fixo a nivel de persoal. Apostouse por un modelo privado que non está dando bons resultados, eso creo que tamén é novidade, tamén se ve. Deixouse de contratar a xente do pobo para facer os distintos traballos en mantemento de zonas verdes, en limpeza viaria e demais, e os resultados, dende logo, non están sendo, polo menos, así o entenden moitos veciños do Carballiño, non están sendo os que deberían ser. Con respecto á modificación que nos ocupa directamente, aquí a sensación é que se mezclan un pouco churras, merinas e ornitorrincos, porque evidentemente hai unha parte que sí, hai que incorporar os postos, moitos deles xa moi antigos, por sentencia que se debería facer no prazo de 3 meses e algúns levan máis de 3 anos, pero bueno, faise por fin. Outros, habría que ver as sentencias de onde veñen e de onde proveñen, porque os mesmos sindicatos o din na acta non tiveron acceso a esas sentencias, e nos tampouco. Vemos que hai novas prazas no conservatorio, vemos que hai novas prazas en distintos departamentos, e non temos información de cales foron as sentencias que produciron esa obriga agora do Concello de crear esas prazas. E por outra parte, inclúese unha modificación a nivel salarial en 3 postos determinados que non entendemos. A ver, por decirlo claramente, a nos parecenos moi ben que se lle suba o soldo ao xefe de policía, pero é obvio que cando se fixo aquela modificación no 2018, xa sendo alcalde o mesmo que hoxe, aquelo tiña unha xustificación. Había unha serie de policías que facían as noites e unha serie de policías que non. Entonces, o plus era pola nocturnidade. Agora estás igualando eso, co cal, o que pode prepararse este concello para unha próxima reclamación do resto de policías, dos outros 14 ou 15 policías, nas que reclamarán que esa diferencia por facer a nocturnidade se lles teña en conta e, polo tanto, provocará outra subida. Pero, como digo, aquí as cousas fanse así un pouquiño polo aire e sin análise ningún,
pois probablemente no futuro teñamos que volver a facer outro reaxuste, co cal serán máis cartos e será seguramente algo que se podía prever e facer xa un traballo uniforme con todo un corpo. É dicir, bueno, pois o xefe ten que cobrar tanto máis, vale, pero en función desto e daquele outro. Os que fan noites teñen que cobrar algo máis, pois en función desto e daquele outro. Pero como vemos que non se fai, pois probablemente isto volva a traer despois, como todo o que se fixo a toda agora, problemas a futuro. Bueno, nada máis, agardando a ver que nos comentan no seu turno de intervención, nos creemos que xa digo que a política de persoal foi manifestamente mellorable e este é, digamos, o canto do cisne deste traballo. Gracias, Adolfo. Sí, moi ben. Nos estamos de acordo completamente que a política de persoal durante este período foi totalmente errática. O que decimos é que no período anterior foi exactamente igual de errática. Non hai máis que ver cal é a situación actual do Concello de Carballiño para darse conta de que isto leva sendo moitos anos errático. E así podemos ver que todas estas plazas que se están obtendo por sentencia son traballadores que con anterioridade ao 31 de dezembro do ano 2020 levaban polo menos 3 anos traballando, que supón que polo menos estaban traballando desde o ano 2017. Isto o que supón é que o Concello de Carballiño leva moitos, moitos, moitos anos facendo unha política dun tipo, unha política no eido laboral que non se corresponde cun concello como o noso. De feito, non sei cal é o número de funcionarios que están hoxe ocupando as plazas. Vemos tamén nesta reforma da RPT que algunhas das plazas que se crean deberían estar destinadas a funcionarios e que tampouco van a estar. O sea, que seguimos arrastrando desde fai probablemente 25 anos, unha política de personal que, desde logo, as consecuencias estamos las pagando todos os días. Falaba a voceira do Bloque do principio de igualdade de mérito e capacidade. Bueno, pois está claro que con este sistema de entrada no Concello que se contrata temporalmente cando se cumple 3 anos, quédase por sentencia, non se compagina con ese principio de igualdade de mérito e capacidade, non? Independentemente de que entren polas bolsas, senón que esas plazas terían que salir ao concurso e seguir os procedimentos establecidos e quedar como sistema supletorio este das bolsas. Que é o que pasa? Que non se cubren estas plazas, non se cubren de ninguna forma e non se levan cubrindo durante moitos anos. A consecuencia está ben clara. O que estamos vendo é que cando se fixo a RPT estes problemas xa existían. Non son problemas que xurdan agora de novo no período 2018-2023. Non, isto leva existindo durante moitos, moitos, moitos anos. Como se vai acabar? Vai ser suficiente estes procesos legais de estabilización laboral? Pois esperamos que sí. Pero, dende logo, ten que servir de toque de atención para calquer grupo que vai a gobernar no Carballiño darse conta de que isto non nos conduce a nada, que isto é pan para hoxe, pero fame para mañá, que a política de personal ten que facerse correctamente e, sobre todo, respetando esos principios de igualdade de mérito e capacidade. Non vou entrar sobre cada un dos aspectos da modificación puntual, damos por sentado que, si se refiren a sentencias e a procesos de estabilización de emprego, están ben. Por outro lado, creábase unha nova plaza para a redacción de pliegos. Pensamos que é máis que necesario, como tamén sería necesario en outros departamentos. Falo, por exemplo, de obras, falo, por exemplo, de recaudación, que sería imprescindible facelo. Entendemos que esta RPT non está adaptada ás necesidades que ten o Carballiño o día de hoxe e que hai que ir adaptándoa. Gustaríanos que se fixera de outra maneira, pero, bueno, isto é o que temos. Por certo, entendo que na comisión quedamos que se nos pasaría a ata da mesa de negociación, e penso que non estaba, que non se subiu a... Ontem non a vin, Estaba, sí, vale. Penso que sí. Sí, sí. No, creo que... Ah, no. Sí, sí, que estaba, sí, sí, que estaba, sí, que estaba. Eu, ontem pola noite, non a vin. Non, eu teño. Eu teño, Sí, sí. É que estaba nas fotocopias que che diron antes ou na... Na página. Na página, sí. Sí, bueno, pues, sí, no, que nos deron antes era o informe de Galivalia e o de Secretaría, creo. O que nos deron na comisión. Sí, entendo que se falaba nos informes que se había celebrado, pero non puden ver ata, ou polo menos sería erro meu. Nada máis, na primeira intervención. Gracias, Ricardo. Bueno, no informe de Galivalia veñen aí as sentenzas e... Por exemplo, a limpiadora, sentenza editada nos autos PO 263/22, xugado social número 4, isto teñeno todos, non? Iban as fotocopias, veñen un pouco justificando, non, que decía Adolfo das sentencias, que non... Aí veñen cales son, e se se quixara entrar en detalle, vale, ben, simplemente o enunciado de cada un dos postos, Ben, básicamente, entonces, sintetizando o informe de Secretaría e Intervención, bueno, pois sabedes que hai unha serie de exixencias que se establecen no artigo 28 da LEC
que obliga a creación dos postos de traballo derivados de sentencias judiciales firmes que recoñezcan situacións laborais de carácter indefinido. É o caso de todas esas sentencias que veñen aquí, que xa digo, son prácticamente o 95% do expediente. Tamén afirma que as modificacións propostas na RPT, postos de traballo previstos no proceso de estabilización, postos derivados da declaración de indefinidos non fixos por sentencia, postos anuais e non temporais en servizos sociais, sabedes que era un servicio que duraba uns meses en función da subvención que nos daba a Diputación, e o que se fixo foi pasar a que haxa unha continuidade ao longo de todo o ano. Creación da plaza de técnico medio no Departamento de Administración Xeral, modificación do posto de administrativo de turismo que pasa a ser administrativo de educación, cultura e turismo, e a corrección do erro na valoración do complemento específico nos postos oficiales xefe de policía local. Todo isto, bueno, pues, según os informes técnicos, justifícase na obriga legal de levar a cabo procesos de estabilización, segundo a Lei de Emprego Pública de Galicia, a obriga de prestar servicios sociais, segundo o decreto 99/2019 que regula os servicios sociais comunitarios, e obriga a telos todo ano, por motivos de autoorganización derivada das necesidades nos servizos, é o caso da contratación para a Secretaría e sobre todo para potenciar o que é a contratación e os pregos, e é o caso tamén de a creación da plaza en Educación e Cultura, e tamén a corrección do erro na valoración do complemento específico dos policías. Cobra máis, nadie quere ser nin xefe de policía, nin oficial, porque prácticamente cobran o mesmo, o cal non está incentivado ese posto. Tamén se levou a cabo unha valoración individualizada de cada posto, que é unha condición necesaria para a súa validación xurídica. Esta valoración individualizada seguiu os principios de cando elaboramos a RPT, para non ter contradicións, e é o método descrito, xa digo, na valoración que se fixo cando se creou a RPT do Concello. Tanto a Secretaría como a Intervención entenden que a proposta de modificación puntual non supón incrementos salariales generalizados, que é importante para que non votar abaixo, que poidan considerarse superiores aos límites da lei. O informe de Intervención, bueno, pois fai un análisis máis pormenorizado, posto a posto, crear unha serie de postos previstos no proceso de estabilización. O segundo grupo, estabilización de tres plazas de limpiadora, das que xa existe consignación orzamentaria nas partidas, porque xa estaban dotadas as vacantes. A creación de postos de traballo derivados da declaración de indefinidos fixos, caso do conservatorio, e de emerxencias, creación de dous postos en servicios sociais, apoio familiar e educación familiar, que se justifican, como dixen, na obriga de prestar o programa de educación e apoio familiar en base á lei que regula o decreto que regula os servicios sociais comunitarios. Ten un carácter estructural e non temporal, si ben, bueno, o interventor di que ao mellor podría seguirse cubrindo de maneira temporal. Nos entendemos que a propio decreto nos obriga a que sexa de carácter estructural, porque é un servizo que se ven repetindo ano tras ano. Hai a creación dunha plaza de técnico medio no Departamento de Administración Xeral para tramitar expedientes de contratación. Sabedes tamén que a persona que o levaba está noutra administración e estábamos coxos tamén. E hubo unha recategorización do posto de traballo de administrativo de turismo que pasa a Educación e Cultura para exercer funcións de coordinación nos tres departamentos, o que non supón ningún incremento retributivo. E logo a corrección do complemento específico dos postos de oficiales xefe de policía local, incremento e que si vai exixir unha modificación de crédito. A estabilidade orzamentaria, como sabedes, as reglas fiscais están suspendidas e non afecta. E por sintetizar, pois o que vos decía, estamos ante modificacións puntuais motivadas por obrigas legais na maior parte dos casos, e estaríamos ante a creación de plazas nas que sería aplicable o establecido nas leis que vos nombrei. E a canto vos podo dicir e nesta intervención. Ten a palabra Sofía. Grazas. Ben, bueno,
os informes límolos todos e tamén din que, por exemplo, hai algunha praza nova que sí, que existe a obriga legal de que se xenere na RPT, pero hai outras vacantes que se poden recategorizar ou amortizar para que non aumente o gasto, porque claro, como temos unhos orzamentos prorrogados porque durante os 4 anos nunca se presentaron en tempo e forma e demais, pois vai a exixir modificacións para a creación destas novas prazas. Entón, o mellor sería interesante que nos dixeran cales son as intencións reales de si van a crear todas as plazas, porque no tema do conservatorio tamén hai dúas vacantes e créanse as plazas novas. Non sei si é porque se van a crear máis e cal é o criterio que vostedes siguen. E despois, con respecto aos complementos, non só o complemento dos oficiais da policía, que isto era un erro, como decían, que vende atrás cando se fixo RPT, pero o interventor tamén advirte que hai máis, que se debe revisar todos os postos, e así tamén o din os sindicatos, para a valoración dos complementos, porque no tema dos técnicos e dos auxiliares tamén hai unha... Sí. Un erro, unha variación ou hai que estudialos. Entón, non sei se o van a facer, se como teñen pensado, eso, como lle decía no primeiro turno, organizar todas as áreas. Gracias. Conteste. Gracias. Adolfo. Bueno, pois por resumir e por facer un pouco de balance. No período 2011-2015, Gobernando o Partido Popular tentouse facer unha RPT, pagouse por ela a empresa de sede abogados e meteuse nun caixón. En todo aquel período houve unha soa mesa de negociación cos sindicatos, ou dúas, non lembro, sei que en calquera caso non se resolveu apenas nada. No período 2015-2019, finais de 2018, elaborouse a primeira RPT en 12 anos do Concello do Carballiño, renegociáronse as bases de negociación de contratación de traballadores, crearonse as bases de contratación de temporais, eliminouse a entrevista das bases de contratación, negociouse o reparto da produtividade que ata ese momento se facía absolutamente a dedo e de xeito caprichoso por unos 80.000 euros ao ano en función de a quen quixera cada político de turno. É dicir, sí que se fixeron moitas cousas e sí que se avanzou moito. Neste último período 2019-2023, isto, que non está mal, pero quedase escaso. E, sobre todo, a partir de aquí, o que falamos, é dicir, non vale a hora decir que hubo, que foi un erro que hai que corregir da RPT, cando hubo unhas 30 mesas de negociación sindical nese período, cando nesas mesas de negociación sindical para fazer a RPT, como ben lembrará o señor Fumega, participaban os demais partidos da oposición, cando se consensuou absolutamente todo con todo o mundo para darlle un vehículo a este concello que non fora de parte, que non fora dos que mandaban naquel momento, senón que servira para o futuro. Evidentemente, repito, un RPT é un documento vivo, un documento que hai que modificar cada ano se me descoido, porque así debería ser acompañando os orzamentos para adaptalo ás novas necesidades que van xurdindo. Pero o Concello do Carballiño teno problema que están a metade das prazas sen cubrir, por exemplo, cando falamos de brigadas, por exemplo, cando falamos de limpeza viaria. E todo eso, que ao final é o que importa, repercute no servizo que reciben día a día os veciños, que é absolutamente a valoración é negativa. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Adolfo. Simplemente para reiterar o noso voto de abstención a esta RPT, pero bueno, simplemente para decir que queda máis que acreditado que a política personal durante todos estes anos foi errática, como estábamos dicindo, porque de feito créanse 24 plazas, se non contei mal, non, desde unha RPT de 2018, o sea, en un período de 5 anos, 24 plazas. Pois podemos estar orgullosos da RPT, pois entendo que non, sobre todo cando se refiren cantas, 8 ou 10 plazas a traballadores que, xa digo, a 31 de dezembro de 2020 levaban máis de 3 anos traballando ininterrumpidamente para esta administración. Por lo tanto, creo que queda bastante claro que a política personal foi errática durante moitos anos e que hai que tratar de modificar esa tendencia. Nada máis. Bueno, sintetizando, Sofía, bueno, eu creo que o tema das vacantes, o que vai facer con elas é unha cousa que xa lle corresponde á próxima corporación, evidentemente. Isto hai unha lei que saliu, que é a da temporalidade, que nos mudou todo,
desapareceu o contrato de obra e servicio, bueno, hubo un cambio importante dende o punto de vista legal e o que estamos é adaptándonos a esa nova realidade e a ese novo marco xurídico. Xa digo, agora hai un período de alegacións e, en función das alegacións que resolverá xa o próximo pleno, pois tomaránse as decisións e o grupo de goberno que teña que levar a cabo os destinos deste concello, pois tomará as medidas que considera oportunas en canto a vacantes e en canto a RPT. É un elemento vivo, sempre vai ser un elemento vivo e é un elemento que hai adaptando ao novo marco legal que se vai impoñendo. Entón, bueno, básicamente nos vamos a votar a favor. Non sei. Abstención. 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 Vale. Bueno, moitas gracias por aternos aos tempos.